Moi boa tarde, querida xentiña de Polo Mundo Adiante, e benvidas unha tarde máis á miña horta. Os meses entre agosto, setembro e outubro son os mellores meses para recoller masás, porque é cando están na súa temporada por aquí na nosa terra. E supoño que a vos tamén vos pasará como a min. Temos os masanseiros cheos de masáns e temos que recurrir a xeitos de poder conservalas para que non se nos perdan e para que nos aguanten para todo o ano. Eu hoxe vou vos enseñar un xeito diferente de como conservar as masáns que non sexa unha mermelada ou unha compota para ter masáns para todo o ano. Así que acompañádeme a colleitalas e vamos a pola receta. Como podedes ver aquí, a todo o mundo lle gustan as masáns. Na miña casa, cando eu era pequeniña, non é que se estilara moitísimo facer postres, pero de vez en cando algo caía. Sempre era o mismo, ou era a tarta da abuela, a típica que ten a capa de galletiña, flan, galleta, chocolate, ou empanada de masáns. E o tipo de viño que tiñamos era o catalán roxo e máis, bueno, unha mescla de varias uvas para facer o tinto. Miña nai, aproveitando os recursos que tiña, a empanada de masán facíase normalmente con viño tinto. Iso para min era unha delicia. E hoxe vou vos enseñar precisamente eso, como aproveitar as masáns que temos agora mesmo na horta para ter listos os botes e poder preparar pasteles, hojaldres ou empanada de masáns. E máis para adiante fareivos a empanada cos botes que vamos a preparar agora. O primeiro que vamos a facer é poñer a ferver o viño. Eu, nesta ocasión, vou a facer dúas clases diferentes. Uns botes vounos a agardar con viño tinto e os outros con viño blanco. Poñemos dúas tarteiras ao lume, unha co viño blanco e outra co viño tinto. Botámoslle un pouquiño de limón ou calquera cousa que nos guste para poñerlle un pouquiño como de aroma. Unha ramiña de canela e o azúcar vai a ir un pouco en gusto de cada quen. Eu nesta ocasión collino moreno, pero podese botar calquera tipo de azúcar ou de endulzante. 150 gramos de azúcar por litro. Ben, a dúda que vai a surgir, que xa sei que vai a surgir, é si fervo o viño, vou a quitar o 100% do alcohol? Bueno, non tan así. O viño ten unha cantidade de alcohol, non? É unha cantidade de agua. O alcohol, en canto chega a 70-75 grados, xa se empeza a evaporar. E a agua non, a agua ten que chegar a 100. Como está fervendo, o alcohol está se evaporando, pero a agua que contén o viño tamén se vai a empezar a evaporar. Entón, vai a reducir a cantidade de viño. O mellor quédanos incluso na mitad do que botamos, por iso un litro pois pode dar para 4 botes dos grandes, que vos enseño agora. Como ten que botar fervendo a lo menos media hora, ou máis, incluso casi unha hora, se nos queremos asegurar de que non teña nada de alcohol, se yo queremos dar a criaturas. Ao reducirse, vai a quedar como espesiño, vai a ter como unha consistencia espesiña, que ese é o que buscamos para poder despois facer as empanadas. Por iso é moi importante fervelo ben, a lo menos aí 20 ou 30 minutos fervendo. Si é para facer empanadas, empanadillas ou usalo en hojaldre ou en pastelitos ou así, non pode ter agua, porque as masas amasadas, non, con fariña para facer empanadas ou así, non se leva ben ca agua. E por iso é moi importante que o viño estea ben evaporado. Así que non vos preocupedes se o viño merma, porque é o que estamos buscando. Mentras o viño o temos aí a ferver, vamos a limpar as masáns. Hai nas que estonar, bueno, tamén se poden facer catona si queredes,
non tenía mal ningún, eu vou nas a estonar. E podense mezclar diferentes tipos de masán. Mirade, por exemplo, esta é unha Gran Smith, que aquí na miña zona aínda non están para apañar, porque aínda están un pouco rebeldes, agrias, ou sea, aínda non están ben, son máis masán máis de inverno, máis alá cara a noviembre. E esta, que é Golden, pois sí que xa está para apañar, pero como de vez en cando, se fai moito vento, me caen destas, tamén as vou a mesturar. Esta vai estar un pouquiño máis ácida, pero vai a facer un contraste moi guai ao mesturala con estas. Por certo, o viño está empezando a ferver e os vapores é alcohol puro, Creo que daqui a que acaba a receta vou estar un pouco contenta. Outra cousa, como escollín azúcar moreno, non por nada, sino porque tiña aí o paquete aberto, e foi o que lle botín. Botiño ao viño blanco, o viño tinto non se vai a enterar, pero o viño blanco non quedou blanco, quedou como oscuro, anaranxado, non pasa nada. Si queredes que a masán quede blanquiña para as vosas empanadas, botadelle azúcar blanco ao viño blanco, porque se non vai vos a coller un tono, que non pasa nada, que está bonitísimo igual. Este é un consello práctico. Si tendes un pouquiño de zumo de limón xa feito, cando vallades picando as masáns, ides botando un pouquiño zumo, porque iso vai a evitar que as masáns se oxiden, que collan unha tonalidade oscura polos cortes, e así quedamos máis blanquiñas. Outra cousa que vexo moi a menudo, que estamos, na temporada de jardar todo o mundo nas súas casas facer mermeladas, en botar pimentos, tomates, salsas e cousas así, con cachos de etiqueta. É algo que tendes que ter cuidado, porque poñémonos a esterilizar os botes, non? Metémolos a ferver nunha tarteira con agua e tal. Pero, se non lle quitamos antes de esterilizalos, se non lle quitamos a etiqueta, que hai moitos sistemas, podedelos deixar en agua media horiña, xa lle sale ben, ou podedes dar con un secador con agua quente, que hai mil maneiras de sacarlle esta etiqueta. Por qué? Porque estas etiquetas teñen un pegamento, que para nada é comestible, e polo outro lado teñen tinta, unha tinta que tampouco é comestible. E que pasa? Que nós non o vamos a ver, pero se poñemos a esterilizar os cacharros ca etiqueta ou con cachos de etiqueta, se os metemos así na tarteira a ferver en agua, parte dos metales pesados que teñen as pinturas, que as pinturas que non son comestibles, ou sea, que se usan cousas que non se poden tomar, pois parte deses metales poden pasar a agua, van a pasar a agua, e polo tanto van a estar por todo o cacharro, por fora, por dentro, e cando pensamos que estamos esterilizando un cacharro para estar genial, resulta que o estamos enchendo de materiales indeseables. O pegamento da etiqueta por detrás e toda a tinta que leva a etiqueta para escribiren as cousas. Así que, por favor, primeiro, quitadelle ben a etiqueta, despois, lavade ben os cacharros con agua e xabón, e a poder ser con un pouquiño tamén de lejía, e por terceira, ou sea, en terceiro lugar, é cando os vamos a ferver, pero xa limpos. E aí sí que estamos empezando a falar de esterilizar ben un cacharro, de forma caseira. Contade que máis ou menos o tamaño dos botes que escollín eu vai vos a levar, dependendo do tamaño das masáns, pero vai vos a levar como 3, 4 ou 5 masáns, se son moi pequeniñas, pero se non, unha media de 4 masáns por bote, tendes que calcular. E agora vámola picando así en toriños, gordiños, como salan, máis ou menos, pero para que nos queden enteiros para a empanada e para os pasteles, sin preocuparse tampouco moito, pero cachiños gordos. Dependendo da cantidad de alcohol que queirades no voso viño, tendelo que deixar ferver un pouquiño máis ou un pouquiño menos. Eu fervino 20 minutos e reduceu bastante, non a mitad, pero casi por aí. Si queredes
que non teña alcohol ten que ferver moito máis tempo, posiblemente case unha hora, pero tendes que pensar que canto máis ferve, máis se vai a evaporar e máis viño necesitaredes para facer a mesma cantidad de cacharros de masán. E vamos a cociñar as masáns. Eu teño aquí 3 kilos de masán limpa e cortada. Como apenas ten líquido, porque só lle botamos un pouquiño de zumo de limón para que non se oxiden as masáns mentras estonábamos todas, hai que aportar algo de líquido. Deixo da vosa elección. Pode ser un pouco de viño blanco ou unha pouquiña agua. Tamén vai a levar canela, porque lle queda moi ben as empanadas e as masáns en sí cociñadas de calquera xeito, quedalle moi ben a canela, pero se non vos gustou ou non lle queredes botar, é opcional, non tendes por que botarlle. O que si está ben é botarlle un pouquiño de grasa, e podedes aportar de calquera xeito, o sea, pode ser manteca, mantequilla ou aceite de oliva. Manteca e mantequilla non é o mismo, porque moita xente confundios. A mantequilla é como se colleras un bote de nata dese de montar, e un montas hasta que se separa a grasa do suero da nata. Iso é mantequilla. E a manteca é coller ese resultado, esa bola de mantequilla, e poñela a cociñar, aínda que ir facendo pouquiño a pouco, hasta que se clarifique, queda transparente amarilla, e cando está fría, queda amarilla opaca. Iso é manteca de vaca, manteca clarificada. Podedes lle botar unha combinación, manteca, mantequilla e aceite de oliva, ou unha sola, ou a que queirades. Eu nesta ocasión voulle botar aceite de oliva. A cantidad tamén vai un pouquiño en justo de cada quen. Necesita un pouquiño de grasa porque queda moito mellor a masán cociñada, pero sería pois como unha cucharadiña sopera por kilo de fruta, sesa do que sesa, manteca, mantequilla ou aceite de oliva, ou unha combinación das tres. E poñémolo a cociñar. Primeiro fogo lento, pouquiño a pouco, e sin despistarnos, porque se pode pegar ao fondo mentras non hai unificación de todas as cousas e solte como os jugos, non? Entón, a fuego medio, estando pendientes. E mentras tanto, vamos lavando os cacharros e poñéndoos a ferver. En canto vexades que empezan a soltar un pouquiño de agua, é cando lle hai que dar lume a tope para que ferva de contado e evapore canto máis antes esa agua. Ten que quedar enteiriña, pero tamén ten que estar cocida, porque se vamos a guardar os botes durante meses, unha cousa que está crúa non se conserva ben. Entón, buscade o punto de cocción que estea blandiñas as masáns, o sea, que estean blandiñas, pero que non se desfajan, dependendo do fuego que lle deades e da cantidad que teñades na vosa tarteira, vai vos a levar máis ou menos sobre media hora. Ao mellor pois leva vos 20 minutos ou ao mellor 35. Ides mirando. O importante é a consistencia das masáns, que queden blandiñas, que estean cociñadas. Outra cousa que me parece super importante para vos contar é que cando esterilizamos os botes na casa, non deixamos de facelo de unha maneira caseira, rústica e artesanal. Non é eficiente 100% se non seguimos uns pasos. O sea, o de quitarlle as etiquetas por culpa da tinta e máis por culpa do pegamento. Eso é principal. Lavar os botes antes de botalos a ferver, con agua e xabón. Despois fervelos durante 10 ou 15 minutos e esta agua que usamos para esterilizar non a vayamos a usar para facer o baño María, porque se tiña algún patógeno pegado pola tarteira ou que non acabara de morrer ou así, vamos a traspasar aos botes que vamos a serrar o vacío. Entón, é a hora que vou a quitar os botes, tiro con esa agua e volvo a poñer a ferver outra agua para despois facer o baño María dos botes.
Pois isto xa estaría. Estuvo como 20 minutos ou un pouquiño máis fervendo. Poñemos a quentar un pouquiño o viño que xa tiñamos fervido e agora vamos a botar as masáns repartida nas dúas tarteiras. Solo sería un minutiño, para quentalo un pouco porque me enfriou bastante o viño. Sempre é mellor cando faz un bote ao vacío que estea todo ben quente. Unha cousiña que se me olvidou, que non se vos olvide a vos, de quitarlle o pauiño de canela, sabes, antes de botar as masás, porque a mí olvidouseme e vino ahora. Non pasa nada, quito-llo a tempo. Xa sabedes o meu truco para facer un embudo caseiro e poder encher os botes máis de contado. Sería cortar así unha botella que teña a boca ben ancha para que cole ben a mermelada e así non nos queimamos e máis non nos cae todo polos botes por fora e vai todo como máis limpo. E así, cubertiños de agua, deixamos que fervan pois 15 minutiños máis ou así. Deste xeito poderás gardar un montón de masáns e podelo usar facilmente en empanadas, empanadillas, en un hojaldre, queda moi servicial despois e, claro, é feito na casa. Si che gustou este vídeo, axúdame, compárteo por onde queiras coas túas amistades e en todas as redes sociales que che preste. E se non estás aínda suscrita, suscríbete, que non costa nadiña, e activa a campaniña para cando suba algo novo che avisen de que hai un novo vídeo no meu canal. E nada máis, coidádevos, portádevos ben e sede felices.